Por supuesto. Bueno, bo día a todas e a todos. Son as 9:30, por tanto, hora de comezo da sesión plenaria en régimen extraordinaria, que ven motivado o seu carácter de extraordinaria no seguinte. Consoante os artigos 46 da Lei de Bases, motivado pola necesidade de aprobar antes do 31 de xaneiro do 2025 os dous asuntos que se inclúen na orde do día. Dun lado, a transferencia á Deputación de Pontevedra de funcións e ou actividades inherentes á suscripción do convenio para a execución do proxecto Marrueiro ao tratarse dun proxecto subvencionado con cargo ao Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia ao que os concellos deben adherirse antes do 31 de 1 de 2025. Do outro lado, a aprobación do levantamento de reparo suspensivo e recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2025 para que antes do 31 de 1 de 2025 e ou nos inmediatos días seguintes sexan abonadas aos terceiros de boa fe as prestacións que realizaron a favor do Concello e evitar, con iso, un enriquecemento insusto desta Administración. Esta é a razón, os argumentos, a motivación, neste caso tamén do carácter extraordinario, e, por tanto, os asuntos que figuran na propia parte resolutiva deberán ter que votarse a súa ratificación. Vamos á parte resolutiva. En primeiro lugar, a aprobación se procede da acta da sesión anterior correspondente á sesión extraordinaria celebrada o pasado 21 de novembro. Unha cuestión que comentar en relación con esta acta. Procedemos á votación. Votos a favor da súa aprobación. Pasamos ao segundo dos asuntos da orde do día, que previa ratificación da súa inclusión na orde do día, a aprobación se procede de transferencia á Deputación de Pontevedra de funcións e ou actividades inherentes á suscripción do convenio para a execución do proxecto Marrueiro, expediente 432-2024. Antes de nada, pasamos a votar a súa ratificación. Votos a favor. E, por tanto, pasamos a tratar, a debatir o asunto. En principio, este convenio, básicamente, do que se trata é que, a través da propia Deputación Provincial, se poida levar a cabo a actualización ou un censo de vivendas de todo o municipio, algo que forma parte das competencias municipais e, por tanto, que de cederse, de transferirse, en este caso, esas funcións ou esas competencias, se trataría dun convenio de encomenda, tal e como informa a señora secretaria. Ese asunto, por lo tanto, debe figurar na orde do día e, consecuentemente, dun pleno, neste caso extraordinario, porque así temos ese compromiso coa propia Diputación que está á espera nosa. Nos últimos días, obviamente, non houbo tempo para poder preparalo para a sesión anterior, a que celebramos con carácter ordinario fai escasamente 10 días. Esa razón pola que ten que ir a esta sesión plenaria, en todo caso, antes de rematar o mes. Non sei se o concelleiro ou a concellera queren apuntar algo en relación con este asunto. Básicamente, eso sería o contido do convenio, pero se queren apuntar algunha cuestión máis, pois teñen a palabra. Persona que na intervención, si procede. Sí. Elena. Bo día a todos e a todas. Nada, non simplemente neste punto, como tamén se quería facer referencia un pouco a esta convocatoria extraordinaria ausente que nos como Grupo Municipal creo que sempre mostramos a nosa disposición e votamos a favor de que se traten os asuntos, pero sí que nos gustaría tamén deixar un pouco constancia en este sentido, un pouco do malestar ou das formas en que se fixo esta convocatoria, que creo que foi unha convocatoria de sorpresa, é dicir, convocada unha comisión informativa o luns, tivemos un pleno ordinario a semana pasada e temos dentro de 3 días ou 4, o luns que ven, o seguinte pleno ordinario. É certo que hai, en este caso, uns plazos para aprobar este plan Rueiro, pero tamén é certo que, visto o expediente, é dicir, creo que o mes de outubro aproximadamente se remitiu desde a Diputación
a posibilidade non de poder adherirse a este convenio, a este plan, e creo que tempo hubo non a facer non a proposta do concelleiro, creo que está feita, se non mal non recordo, creo que a principios de decembro, é dicir, ao final estamos sempre agotando os prazos e chegando ao límite, é dicir, ao final o plazo remata mañá para presentar este acordo e estamos a día 30 e estamos celebrando esta sesión extraordinaria. Un pouco tamén deixar tamén constancia non de que vos en este caso sodes o goberno, o alcalde ten plena potestade para poder convocar os plenos extraordinarios cando así o considere, pero tamén é certo que hai unhas comisións informativas que creo que tamén é importante celebralas, porque aí en esas comisións onde realmente se pode tamén fiscalizar, preguntar calquer tipo de dúbida e tal, e aquí en este caso nos saltamos a torera o tema das comisións informativas e creo que tampouco era cuestión nin de tempo nin de plazos, porque a semana pasada se convocou unha comisión extraordinaria urxente polo tema da proporcionalidade dos membros, de como quedaban repartidos cos cambios que houve na corporación e non houve ningún problema. E, sin embargo, en este caso, se convoca un pleno extraordinario urxente para hoxe, sin comisión informativa, vindo aquí, dictaminando a urxencia, que xa digo, é dicir, nós como grupo municipal estamos, creo que sempre neste sentido, tendendo a man e tratando de colaborar na medida do posible co goberno para que tamén os asuntos saian adiante, pero, dende logo, tampouco vemos esa disposición ou ese talante, en este caso, por parte do goberno. Aquí, no grupo, en este caso, da oposición, hai xente que traballa na empresa privada e é tamén bastante complicado poder, moitas veces, conciliar, e creo que tamén necesitamos unha previsión, unha planificación e, cando menos, unha previa organización, e non costaba nada, pois o mellor unha chamada, en este caso da alcaldía ou da persoa en el considerar, ou mesmo do voceiro, para poder, para poñer en coñecemento, en este caso do goberno, pois tampouco a disposición que había ou as posibilidades que había de convocar este pleno extraordinario. Entendemos, claro, vostedes a maioría pois unha dedicación aquí no Concello, vos é moi fácil, hasta no horario cambiades, é dicir, ata agora os plenos extraordinarios estaban celebrando ás 9 da mañán e ahora se pasa ás 9:30, non sei se é polo tema da conciliación, neste caso do Concelleiro de Facenda, pero creo que deberíamos un pouco entre todos chegar a consensuar este tipo de acordos e, sobre todo, da decisión de poñer e de fixar estes plenos extraordinarios, non a depender solamente da disponibilidade que teña o goberno. E, neste caso, me dirixo tamén ao Partido Socialista, porque está moi ben que se sades socios fiéis do goberno, pero, hasta non hai moito tempo, 2 anos, había 2 compañeros que se sentaban aí en esas sillas e que tamén moitas veces deixaban constancia dese malestar e de como se estaban facendo as cousas. Entón, a mí pareceme moi ben que haya moi boa relación, que estedes no ánimo tamén de colaborar, pero creo que tamén en ese sentido deberíades tamén dar un toque de atención e poder, en todo caso, tratar de consensuar entre todos, porque moitas veces aquí facemos gala da boa relación que temos como corporación municipal e creo que non costa nada, xa digo, facer un previo aviso, as posibilidades como se ten feito noutras ocasións. En este caso, xa digo, e polo primeiro punto vamos a votar a favor, é dicir, estamos completamente de acordo con este convenio e xa no seguinte punto xa debatiremos, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Alguna cuestión máis? Simplemente a modo de concreción ou de puntualización. É dicir, o pleno se convoca tan pronto é posible. É dicir, o que non se pode levar este asunto en ninguna sesión anterior e tampouco sería posible leválo na sesión ordinaria seguinte. Creo que o manifestei anteriormente. Os informes de Secretaría de Intervención son do 21 de xaneiro e do 24 de xaneiro. Por lo tanto, non había posibilidade de que este asunto fora dictaminado na comisión informativa correspondente e tamén matizarlle de que non se trata dunha sesión urxente, sino ten un carácter de extraordinario, pero non urxente. Se non podría ser convocado, incluso con menos de 24 horas desde a convocatoria a súa celebración, como vostedes xa coñecen. Por lo tanto, non ten carácter urxente e, segundo,
se convoca tan pronto é posible convocar e así, ademais, é o que nos pediu a propia Deputación, que, insisto, está agardando porque o adopte o correspondente acordo plenario despois de que se manifestáramos no seu momento o interés en adherirnos a este convenio. Pasamos á votación da proposta de acordo. Primeiro punto, transferir á Deputación de Pontevedra as funcións e ou actividades inherentes á suscripción do convenio de colaboración entre dita Diputación e o Concello de Bueu para a execución do Mar Rueiro. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte dos puntos de orde do día. Tamén, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, a aprobación se procede do levantamento de reparo suspensivo, recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2025, expediente 129/2025. Antes hai que proceder, como digo, a súa ratificación para a inclusión na orde do día. Votos a favor. Apróbase por unanimidade a ratificación. Por lo tanto, pasamos a debatir o asunto. Simplemente do lectura os puntos da proposta do acordo, que son os seguintes. Primeiro, levantar o reparo suspensivo interposto por a intervención municipal a aprobación de facturas que forman parte deste expediente por importe total de 965.347,86. Segundo, coñecer e resolver a omisión de fiscalización acontecida e continuar coa tramitación do procedimento de acordo co artigo 28 do Real Decreto 424/2017, Terceiro, aprobar o recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2025 de pleno por importe de 965.347,86 euros, que inclúe as facturas integradas na relación número 1. Aí figuran toda a relación de facturas. Cuarto, autorizar e dispoñer o gasto, recoñecer a obriga a favor dos proveedores polo importe que se especifica e con cargos a aplicacións orzamentarias detalladas, ordenando o pagamento das facturas incluídas nas relacións correspondentes. E quinto, o trazado deste acordo de intervención e a Tesorería Municipal para o seu coñecemento e efectos oportunos. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Bo día a todas e a todos. Hoxe traemos aquí, digamos, o primeiro dos recoñecementos extrajudiciais que vamos a levar a cabo durante este ano, porque xa avanzo que vai haber algún máis, porque hai algunha factura, pequenas facturas que siguen entrando de servizos prestados no 24, e a verdade é que os proveedores, pois, o presentalas pois, con tanto retraso con respecto ao comezo de ano, pois moitos deles non se puderon incluir en este recoñecemento, polo que indico que haberá un novo recoñecemento, e indicar que, bueno, a totalidade do que vamos a recoñecer son máis de 965.000 euros. Aí van, como ben se fai habitualmente, tres tipos de recoñecementos. Por unha banda están as facturas, entradas antes do 31 de decembro ás 23:59, o sea, os que se presentan no ano en curso, e van, por outra banda, tamén as que se presentan en xaneiro para servizos prestados no mes anterior, habitualmente no mes anterior, ou se algún proveedor, algunha empresa proveedora, pois non presentou no momento oportuno as facturas. E hai unha terceira parte que vai diferenciada, porque realmente é unha transferencia que facemos á mancomunidade, que neste caso pois é a aportación municipal por unha banda extraordinaria que se fai a Deputación, ademais de a mancomunidade, e ademais de o pago, digamos, que temos que facer, que nos facemos a través da mancomunidade para Sogama, pois polo tratamento do liso dos meses de outubro, novembro e decembro. Como é habitual, sempre se traen a un recoñecemento, e algunhas veces pois se traen tan só a de decembro ou novembro e decembro, pero, bueno, este ano, pois, a propia subida, en este caso concreto, das aportacións a Sogama, pois, fai que non se pudera cubrir co crédito disponible para estas transferencias, pois, o que é a cuantía total, e, bueno, é unha cuestión que, como vai suceder co resto das outras, teremos que actualizar no orzamento de 2025, pois, para contemplar esa subida,
pois que nos vai a supoñer a cuestión de Sogama e que afecta pois a economía deste Concello como moitos outros, pero que é unha subida importante. Entón, en ese aspecto, esa por un lado, e polo outro, pois pasa un poquinho mesmo as facturas que imos aprobar hoxe, trátase de facturas moitas delas de proveedores, digamos, vamos chamar de quilómetro cero, é dicir, proveedores locais ou da contorna que realizan diferentes servizos ao Concello e que non foi posible encaixalas no crédito orzamentario do orzamento prorrogado que tivemos. Indicar que a cuantía, pois, persoalmente, creo que é maior da que quereríamos ter como goberno, quereríamos que non houvese unhas cuantías tan amplas para un recoñecemento, pero, bueno, entendemos que hai unha serie de servizos que cada vez a ciudadanía nos reclama máis servizos e de maior calidade e iso ten un custo económico que teremos que darlle cabida nos orzamentos de 2025 e nos próximos, pois claramente un incremento das partidas de ingresos e unha tamén maior contención do gasto. É algo que temos que, digamos, interiorizar cada un dos concelleiros e concelleras. Eu farei que o interioricen da mellor das maneiras posibles. Tamén yo temos que explicar á ciudadanía que nos pide sempre un incremento dos servizos e temos que ter en conta que a nosa perspectiva é subir o orzamento, que o orzamento chegue e incluso sobrepase os 8 millóns, pero, bueno, entendemos que haberá cuestións que teñamos que rematizar ou que conter un poquinho gasto. Indicar que, bueno, que non significa que se fixeran dispendios fora do que é habitual no Concello, aínda que si se fixeron cousas a maiores, pero, bueno, cabe entender de que a subida dos prezos xeralizada dende os últimos anos pois está lastrando as economías dos concellos, que cada vez facer, xa non digo máis, sino o mesmo, sae moitísimo máis caro e por iso temos que pensar xa no orzamento 2025 nesa adaptación máis real o que son os custes que estamos cubrindo dende o Concello e que entendemos que é prioritario para cumplir coas empresas proveedoras, porque, aínda que parezca un cliché, o propio texto da proposta que leu o alcalde ten esa coletilla final moi importante de que o que non pode supoñer non aprobar este recoñecemento é un enriquecemento ilícito da administración. Creo que esa era a literalidade. Entonces, que mellor maneira de cumplir todos e todas cos nosos proveedores que aprobar este recoñecemento e que votar a favor do mesmo. É importante destacar tamén que no caso da mancomunidade vai ser importante a actualización da taxa do liso. É unha cuestión que temos que asumir con valentía e, sobre todo, e digo moi sinceramente, coa legalidade por diante. É un servizo que é deficitario coa taxa que pagan as veciñas e os veciños dos 3 concellos que integramos a mancomunidade e iso temos que poñerlle, digamos, fin, porque está supoñendo que parte dos recursos, que eses recursos que van nesa transferencia a mancomunidade non poidamos destinar para outras cuestións que si son de vital importancia e que temos que cumplir como Concello. Indicar que si ben cabe os ingresos de outras administracións se están vendo incrementados lixeiramente en algún caso e en outros casos pois máis amplamente pois a través de diferentes vías, entendemos que tamén aquí hai un problema de financiamento das administracións locais, un problema que afecta ás administracións superiores, en este caso máis ben a administración da Xunta e do Estado. Eu creo que as administracións locais non temos o financiamento que realmente precisamos para poder levar a cabo os servizos que moitas veces son competencias alleas e que as diferentes administracións nos van aí colando a través de diferentes leis, e iso tamén é importante pois que haxa unha regularización dos ingresos que se lle fan aos concellos, tanto a través da Xunta de Galiza polo Fondo de Compensación ou outras axudas que nos transfiren, como é o caso do SAF, que deberían sempre incrementarse para non ter que ser tan alta a carga que ten que soportar o Concello en esas cuestións que non son da nosa competencia, e no caso fundamental e que entendemos que o que vai transformar
en parte, ademais da actualización de tarifas que vayamos a facer e, sobre todo, os ingresos que podamos conseguir por servizos como a piscina, digamos que un dos puntos fundamentales para poder ter ese orzamento de máis de 8 millóns vai ser os ingresos por tributos na participación dos tributos do Estado. É unha cuestión a que hai que darlle normalidade e agardemos que o Estado poida haber un acordo para aprobar uns orzamentos xerais, dos que aí tamén serán, no noso caso, o grupo do BNG será importante o seu apoio, pero terá que ser fundamental que o PP tamén se posicione a favor de aprobar uns orzamentos xerais do Estado, porque vai condicionar a economía como a do Concello de Bueu, porque realmente non está regularizado esas aportacións fora das habituais, que sí, máis ou menos sabemos, pero digamos as extraordinarias, que son por esas liquidacións extraordinarias que fai o Estado e que son moi importantes, pois tería que haber máis axilidade nesas administracións para que puidéramos contar xa as intervencións poidan contar con eses datos de xeito verídico para poder incrementar os orzamentos en base a eses ingresos, porque non debemos esquecer que para ter un orzamento de 8 millóns de euros non significa que teñamos que gastar menos, significa que temos que ingresar máis, e eu creo que aí temos que ser conscientes de que non é só unha función fiscal que poida levar a cabo o Concello, que tamén o é, e para iso pretendemos actualizar certas tasas durante este 2025, senón tamén parte de que as administracións superiores melloren o financiamento das administracións locais, que ao final soportamos o peso de moitas cuestións que non son da nosa competencia. Moitas gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Procede. Elena. Moitas gracias, alcalde. Bueno, da intervención do voceiro, a verdade é que voto bastante en falta, decir, bueno, nos fai un discurso clave nacional e autonómica, é dicir, nada se di, neste caso, ni sentou o mea culpa desde o punto de vista municipal. O primeiro que tiña que decir é que estamos en este momento traballando con un orzamento prorrogado do 2023, porque vostede, como concelleiro de Facenda, foi incapaz de traer o ano pasado o orzamento do 2024, a pesar e pese a que alá polo mes de febreiro do 2024 vostede anunciaba en prensa que xa estaba o documento feito, que xa estaba todo listo, pendiente de algún que outro informe, pero que en breve pois saldría. Despois en maio volveu a dicer o mesmo, é dicir, bueno, ata que alá polo outubro-novembro pois nos dixo que nada, que ao final que xa non iban a presentar e que decidían presentar o do 2025. Por lo tanto, voto en falta que non se faga aquí referencia a este tema, cando vostedes saben que para traballar necesitan un orzamento, sobre todo para poder actualizar, como vostede vendí, eses incrementos de gastos que cada ano e esas demandas que cada vez os veciños piden máis. Por lo tanto, está poñendo encima da mesa a necesidade de que a Administración Municipal e o Concello teña un orzamento municipal, que nada ten que ver con que a nivel estatal non haxa orzamento, e a nivel autonómico sí que o hai, e vostede sabe que se están incrementando continuamente e anualmente esas axudas para o SAF e para outros moitos temas que vostedes están recibindo axudas e subvencións, en este caso da Xunta de Galicia, para a realización de moitas das inversións que teñen previstas e de prestacións de servicios. Por lo tanto, mal empezamos xa cando se pretende desviar a atención hacia outras administracións, que, aínda que, non é tampouco sorpresivo, porque, generalmente é o que suelen facer, pero, creo que, como responsable, neste caso, de Facenda, pois debería tamén vostede recoñecer que as cousas non as están facendo ben. E non as están facendo ben porque, cando un colle un informe de intervención, que é un informe de 48 páxinas, e nos empezamos a adentrar en ese informe, aí se recolle claramente o que está pasando. E de vostede, é que, claro, se traen aquí o recoñecemento porque non foi posible encaixalos, non foi posible encaixalos porque non se tramitaron os gastos como teñen que tramitalos. E se incumplen os requisitos, sí, non diga que non, porque sí. Porque se vostede leu o informe, aí o di claramente. Non digo, e está permitido o recoñecemento extrajudicial, por suposto, como un mecanismo para cubrir determinados gastos que poida haber, sí, urxentes e que poden surdir, que non digo que non, e todos os gobernos e todas as corporacións se traen a pleno recoñecemento extrajudicial, pero vostedes os aquí baten o récord. Casi 1 millón de euros
de recoñecemento extrajudicial. E xa nos avanza que aquí non queda cousa, que está en marcha outros a recoñecemento extrajudicial e que as empresas hai que pagar e os proveedores por suposto que hai que pagarlle, pero se tan preocupado está para que se lle paguen, preocúpese tamén de facer as cousas como corresponde e de facer as cousas como hai que facelas, porque despois un colle o listado das facturas que hai e claro, un se sorprende. Para moitas cousas, cando veñen aquí os veciños pedindo demandas e pedindo servicios e melloras, moitas veces, non, é que non hai partida, non, é que non hai crédito. E despois vemos aquí verdadeiras, que dices, claro, non hai cartos para unhas cousas e hai cartos para outras. E no tema por exemplo, de cultura, de festas e festexos, é dicir, o ano pasado xa pasou o mesmo, é dicir, se presentou aquí un recoñecemento extrajudicial onde a maioría das facturas eran todo de actuacións de grupos dos grupos, de corais, de orquestas e tal. Se advertiu, xa daquela se lle decía, e a concelleira de Cultura, que en aquel momento acababa de coller o cargo, nos lle dixemos, ollo, e esperemos que as prácticas non sexan as mesmas, e nos atopamos con que é exactamente igual. Por lo tanto, creo que en este caso hai que ter moito cuidado. Vostedes saben perfectamente cales son as festas que hai cada ano, cal é a colaboración que ten que facer o Concello. En cuestións que organizan os colectivos e que moitas veces veñen aquí a pedir, é certo, pois a veces un pode ter gastos a maiores, pero no tema das festas e tema de actividades culturais que se sabe que son todos os anos igual, creo que a previsión sería fácil facelo, e ese é un dos consellos que se recolle aquí no informe por parte da interventora, que pide e recomenda e aconsella unha mellor planificación e unha mellor organización. Porque, claro, aquí que se empecen a gastar os cartos sin facer ningún tipo nin de expediente nin de nada, porque ela tamén o di, a maioría das facturas que ten é único, o expediente está constituído solamente por esa factura. Non hai proposta, non hai nada. É dicir, aquí se contrata verbalmente, que tamén é outra das cuestións ás que se fai referencia, é dicir, o informe, é que é para leelo e con moitísimo detenimento. E que digades que estades orgullosos e que estades contentos de como estades facendo as cousas e vir aquí a poñer por diante que se ten que pagar os proveedores e que hai que pagarlle aos empresarios, por suposto que sí que hai que pagar. Faltaría máis que non se lle pagara. Pois claro que hai que pagarlle. Pero tamén un ten que saber ata onde pode chegar e ata non. E se non queredes chegar a este... pois entón traed os orzamentos canto antes, ted unha previsión e en base, sobre todo, como tamén se di no informe, que tendo de referencia estes 3 últimos orzamentos, sabedes perfectamente, máis ou menos, a previsión que tedes tamén de gastos. Porque ao final, é dicir, se está vestindo un santo para desvestir outro. É dicir, se van a sacar 1 millón de euros ou os 968.000 no orzamento do 2025 e os gastos que se van a xenerar en este ano, de onde vamos a sacar os cartos? Presumimos de que non se suben os impostos, de que aquí que se manteña... pois de algún lado van a sair. É dicir, o que non podemos estar é tamén poñendo o pano diante dos ollos e pensar que hoxe aprobamos este recoñecemento e despois sairemos afando como vagamente podamos. É dicir, eu creo que tedes que ter un mínimo máis de organización e de planificación. E iso que tanto criticastes o mellor cando algúns estabades na oposición e facendo estas labores de fiscalización a outros gobernos, pois tampouco se ve que aprenderades moito, moita experiencia, moita veteranía, moitos anos de goberno, pero tamén aquí dá a sensación de que cada ano que pasa pensades que o Concello, pois que isto que é como a vosa casa, que chegades aquí e que podedes dispoñer como boamente que irades, é dicir, pois non, é dicir, hai unhas normas. E o reconocemento extrajudicial, como ben tamén se di no informe, é dicir, é unha excepción, e vos facedes da excepción a norma xeral. É dicir, hai cousas que non se entenden. E despois, por exemplo, a mí, sinceramente, dentro das facturas, me chama tamén poderosamente a atención, é dicir, hai 2 facturas, unha que é a de xornada de portas abertas da piscina municipal, onde aí se van 6.000 euros nunha xornada de portas abertas, que máis ben valería máis tela pechada, entón, porque facedes unha xornada de portas abertas de 6.000 e pico de euros, sabedes que non tedes os cartos e agora recoñecemento extrajudicial. E despois, hai 2 facturas tamén, unha que creo que era de 12.000 e pico e outra de 2.000 e pico de FCC, por reforzo do tema da brigada municipal para a limpeza viaria. E vos sodes os que pretendedes recuperar, en este caso na mancomunidade, todo o tema do lixo, cando aínda non sodes capaces,
de que co persoal que hai, de poder manter, non, a nivel do Concello, pois a limpeza viaria, e que tedes que reforzar, e estades recurrindo a empresas privadas, iso que tanto odiades e que non vos gusta, e que acusades a outros, non, de privatizar e de acudir ás empresas privadas, pero vos, cando tedes que facelo, acudides a elas tamén. Ou, por exemplo, a última que hubo no mes de decembro tamén, a Eulen, tamén outra factura de 3.000 e pico de euros tamén de reforzo de limpeza tamén para o Concello. É dicir, unha serie de cuestións e de facturas que, bueno, que se un se pon a ver así con detenimento, é dicir, habería, non? Poderíamos estar aquí pois toda a mañán, se se quere cuestionando e dicindo o que un pode considerar que se pode incluir dentro dun reconhecimento extrajudicial ou non, ou se pode meter todo, e se considerades que vos podedes facer o que vos peta e como o que irades sin ter en conta ningún tipo de informe ni ningún tipo de planificación e de procedimento, entón eu xa vos propoño, podedes amortizar as plazas dos técnicos, interventora, e gobernades vos, é dicir, ao final facedes vos o que queredes, porque se vos está dicindo como teñen que facer as cousas, como se hai que e cada un, bueno, pois aquí parece que surgen unhas ocurrencias e non preguntades primeiro, hai disponibilidade económica para facelo, hai consignación, non, a facemos e punto. O tema, por exemplo, da Festa do Paraíso, que se celebrou a finales de ano. Se fai moi ben, é dicir, unha festa e tal. Se contrata un equipo de sonido de 4.000 euros, de 4.000 e pico de euros, bueno, pois está aquí, non lle das a cabeza porque está aquí. A factura está aquí. 4.000 euros dun equipo de sonido e tal. O sea, bueno, pois, se estades a final de ano, sabedes como estás, pois moitas veces as cousas é así, é dicir, se vamos sumando, e ao final nos atopamos. Entón, bueno, pois, un día tamén histórico, como diría o alcalde, en canto iso, pois, xa nos chegamos casi ao 1.000.000 de euros de recoñecemento extrajudicial en este, e está previsto outro. Bueno, pois, se queredes seguir así, podedes seguir, porque, bueno, ao fin e ao cabo, vos os votos tenderos para levantar a man, sacar adiante, todo o que queirades. Pero, bueno, que tratedes, en este caso, non de desviar atención e falar, bueno, porque a culpa sempre dos demais, de outras administracións, e estamos entrando no mes de febreiro e o orzamento de 2025 tampouco, non sei, donde tedes tamén guardado o agochado, é dicir, esperemos que non sexa tamén así a convocatoria dun día para outro, porque tamén parece que o que queredes a veces é iso, é dicir, que a oposición, canto menos tempo teña, non, para poder estudiar e valorar as cousas, pois moitísimo mellor. Entón, nós vamos a votar en contra da proposta. Sí, Martín, ten que presentarse. Vale. Alguna intervención máis? Se non, pecharei esta quenda. Quero agradecer en este caso, bueno, pois, o enorme traballo que está realizando o Departamento Económico do Concello, co concelleiro de Facenda Xosé Leal á cabeza, a súa explicación, sobre todo porque, máis alá de utilizar argumentos lexítimos, que son argumentos políticos tamén, por suposto, se utiliza argumentos que teñen que ver, en este caso, coa propia realidade económica e financiera do Concello, en donde creo que dan as claves, ou coas claves de cal é a situación do Concello, que, en todo caso, o alcalde, que o primeiro que lle gustaría non ter un asunto sobre a mesa como estes cada ano, pero si ten a certeza de que o Concello está na dinámica correcta, e que está nunha dinámica de crecemento sostible. E todos os indicadores financeiros do Concello así o veñen acreditando cada ano, e este ano, porque este é o primeiro dos asuntos que teñen que ver con, digamos, esa área, que é a área económica e financiera do Concello, pois así o porán de manifesto. Donde vostedes ven desastre, caos e unha situación totalmente descontrolada, nós o que vemos son solucións e, como digo, crecemento do Concello. Crecemento do Concello que se ven levado a cabo en todos estes últimos anos e que ten que ver fundamentalmente con todo o despliegue nas políticas sociais do Concello, que cada ano van medrando, cada ano lle dan máis cobertura, neste caso, a máis persoas en máis ámbitos, en este caso tamén
do que son a vida das persoas e as súas propias necesidades, non? Creo que a día de hoxe, se hai algo xeralizado na opinión pública, é que as políticas sociais do Concello creo que son un exemplo na comarca e fora incluso da propia comarca. E vostede, no seu relatorio, apela, en este caso, fai un percorrido temporal tamén, non? E compara diferentes etapas. Xa lle teño dito que cada vez que me convide a entrar nesa comparativa, pois o alcalde vai entrar. Evidentemente, a situación nada ten que ver con eses anos que vostede coñece perfectamente e protagonizou, en donde a situación do Concello, efectivamente, era esa situación, non? Donde máis alá dos centos de miles de euros que podía haber de pendientes de recoñecemento cada ano, o grave non é que quedasen pendientes de recoñecemento. O grave é que pasaba un ano, outro e outro, e non se recoñecían, ni se pagaba. Este ano, ese enorme traballo que realiza o Departamento de Intervención, Tesorería, como digo, comandados polo Concelleiro de Facenda, unha vez máis quero agradecer sobre todo ese compromiso, dedicación, e obviamente é unha das razóns polas que o persoal merece ese recoñecemento e a súa compensación económica, porque o traballo non é gratuito e o do persoal municipal tampouco. E se os estamos facendo tamén posible que, nada máis rematar o pleno, se poidan empezar a preparar os pagos deste recoñecemento extrajudicial, pois é por ese compromiso, ese traballo, en este caso, do persoal municipal, en este caso concreto, pois destes departamentos económicos, que, como digo, con ese compromiso fan posible que prácticamente en tempo récord, antes de rematar xaneiro, pois podamos ter un recoñecemento extrajudicial pois desta cuantía aquí, para poñernos outra vez o día. En xaneiro de ano 2025, o Concello se vai poñer ao día, salvo esas pequenas facturas que, como comenta o concelleiro, pois seguiron entrando xa no ano 2025 nos últimos días, e que formaran parte pois dun segundo expediente de recoñecemento extrajudicial. E poñerse ao día significa ter liquidado, ter abonadas as débedas de anos anteriores. Como vostede sabe, esa situación non existía antes. E se cada ano o Concello ten que facer frente, é porque non vai a renunciar, en este caso, a seguir implementando e seguir dotando de recursos económicos a todas as áreas, digo, de políticas sociais que ven desplegando o Concello en todos estes anos. O máis fácil, pois, sería decir que non, ir recortando, dicíndolle, pois, as persoas que veñen a solicitar determinadas axudas de todo tipo, pero tamén os colectivos que non sería posible. E, por tanto, empezar a reducir ese gasto. Posiblemente ese é o criterio que, dentro, obviamente, do papel que lle corresponde a señora interventora, é o papel que deberíamos adoptar, non? É dicir, ir recortando gastos de todo tipo, empezando tamén, terá que decirlo, porque tamén o día a señora interventora con todo tipo de axudas e de subvencións. Hai que decir o que día a interventora cando o argumento nos interesa, pero tamén cando o argumento non nos interesa. Pois non nos resistimos a facer realidade eso que vostede di. Mire, a situación do Concello é tan diferente a que era no seu momento, é que a día de hoxe o Concello, e desde o ano 2020, non ten débeda financiera. Desde o ano 2020, o Concello de Bueu non ten débeda financiera. Por primeira vez que eu recorde, o Concello, a día de hoxe, non ten contratada ningunha operación de tesourería. E o Concello será capaz de afrontar o pago deste 1 millón de euros sin renovar ou sin contratar unha nova operación de tesorería como se viña facendo cada ano, que vostede sabe que cada ano o Concello tiña que recurrir por falta de liquidez, en este caso, a contratar esa póliza, esa operación de tesorería e, como digo, este ano, polo menos e polo de agora, non será posible. Non digo que ao longo do ano, en algún momento, por algunha cuestión, que terá que ver en este caso tamén pois con algunha obra de certa entidade que habría que asumir os pagos anticipados de algún tipo de certificacións, a día de hoxe o Concello non ten asinada ningunha operación de tesorería. Os activos patrimoniais do Concello nestes últimos anos incrementáronse sin ningún tipo de parangón con ningunha etapa anterior, donde o Concello vendía
o seu patrimonio a prezos, en este caso, bueno, os que no seu momento se entendeu que eran os adecuados, e agora non só é que non se venderon, se foron incorporando novos bens a ese patrimonio municipal do solo, bens e patrimonio municipal que son un activo moi importante para o Concello, para todo ese elenco de proxectos nos que está traballando o Concello e que podamos aportarlle financiamento tamén a través dese gran activo que ten o Concello. Vostede sabe que desde o ano 2005 ao ano 2025 o incremento dos prezos, que iso ten que ver co incremento tamén do gasto e, polo tanto, o corzamento de gastos, pois rondou na provincia de Pontevedra cerca dun 50%, algo máis dun 48%, creo que con 2%, por riba da media estatal. Ese incremento do IPC, que incide directamente nos prezos e, polo tanto, no gasto, en este caso, que ten que asumir o Concello. E vostede sabe que desde o ano 2025, cando vostede foi alcaldesa, foi a última vez que se propuso ese incremento tamén da presión fiscal, que aquí, obviamente, desde a Concellería, como ben se anunciou, obviamente, ainda que sexa dunha forma tenue, pero si habrá que actualizar. Creo que a día de hoxe nadie no Concello entendería que non se, polo menos, actualizasen determinadas tasas e impostos si queremos que o Concello siga asumindo ese nivel de gasto público que vimos soportando nestes últimos anos. Ademais de ter que facer frente a determinadas subidas en ese gasto público. Por exemplo, as transferencias correntes a mancomunidade, o que ten que ver con ese tasazo, non sei se canonazo, ou como se queira decir en este caso, da subida do canon de Sogama, que vostede pois tampouco fai mención a él. Parece que iso non o ten que pagar o Concello. Pois sí, e se pagou todo o que había pendente. E vamos a estar o día tamén coa mancomunidade e con Sogama. Esa é a realidade financiera do Concello. Non esa visión apocalíptica que teñen vostedes. Esta é a visión real do Concello. Pero sí que temos un problema. Pero un problema, digamos, en parte estrutural e en parte conxuntural. E digo que en parte estrutural porque para poder elaborar uns orzamentos como correspondería, o Concello debería dispoñer de toda a información, neste caso, necesaria e actualizada para esa previsión. Non solamente dos gastos, porque parece que solamente temos que falar dos problemas en este caso que representa pois ter un lote de facturas con maior ou menor cuantía pendente de recoñecemento. Tamén temos que incidir na parte dos ingresos. O gran problema que temos é que non somos capaces na previsión, que son os orzamentos, de incorporar pois o que sería unha realidade máis asustada ao que está pasando nestes momentos na actividade económica e tributaria do propio Estado, do que dependen boa parte dos ingresos de todos os concellos, non do Concello de Bueu. E aí é onde o seu grupo tería moito que decir, como apuntou antes tamén o concelleiro de Facenda. Vostedes son corresponsables de que a día de hoxe, desde o ano 2021, se non me equivoco, o Estado non teña os orzamentos xerais. Deses orzamentos xerais depende a participación nos ingresos do Estado. Se vostedes votasen a favor, pactasen co grupo que está gobernando, bueno, fai uns días non aprobaron un decreto para que as persoas poidan ver actualizadas as súas pensións e agora xa cambiaron de opinión. E iso que o Partido Socialista foi a buscar os votos a Bélxica, non? Vostedes non foron a buscar os votos a Bélxica, pero se chegar a ter ninguna reunión van a votar igual que Puigdemont. Entonces, a realidade é que vostedes cambiaron. O que lle pedimos é que cambien. Bueno, habría que preguntarlle ao Partido Nacionalista Vasco que pensa de todo isto, non? Pero, en todo caso, se vostedes votasen a favor, o Goberno do Estado tivese os orzamentos xerais actualizados, que permitiese que se actualizasen tamén as entregas a conta dos concellos e, por ende, a participación dos ingresos do Estado, se equilibrasen coa súa propia realidade. O que non é normal é que a realidade nos di que prácticamente 2 anos despois sabemos os ingresos que teríamos que recibir 2 anos antes. O que non é normal que no ano 2024
teñamos unha liquidación complementaria, non extraordinaria, complementaria, do que foi a recaudación do Estado do ano 2022, que supuso que o Concello de Bueu ingresou 583.000 euros, que, en todo caso, se aprobásemos os orzamentos, como vostede di, do ano 2024, no prazo, que serían nos primeiros meses, vamos a decir do ano 2024, por non retrocedo ao ano 2023, tampouco poderíamos telos en conta neses orzamentos, porque non se coñecía todavía ese dato. Igual que agora sabemos, no ano 2025, que haberá unha liquidación complementaria tamén, que xunto coa actualización da participación, o que son as entregas a conta, pois suporá aproximadamente un 13,1%. Pero algo que non podemos todavía nós ter en conta nos orzamentos porque non está aprobado. Todavía os concellos en xeral descoñecemos cal van a ser os ingresos por esa vía, que representan pois prácticamente un 50% ou algo menos do que son os ingresos totais do Concello, dos recursos ordinarios do Concello. Por lo tanto, esa é a realidade, é o marco no que nos movemos, pero os proveedores a día de hoxe queren seguir traballando co Concello. Pero sabe por qué? Porque o Concello agora paga. Antes non. Antes teñan que recurrir incluso ao xuzgado, vía contencioso, para reclamar o recoñecemento das súas débedas e que o Concello lles pagase. A día de hoxe non é necesario. Teñen, obviamente, tamén sempre aberta esa vía, cando consideran mellor que o retraso do Concello, pois é un retraso que está fora, en este caso tamén, dos prazos normais, e poden recurrir a esa vía para poder reclamar, en este caso, os recargos correspondentes. A día de hoxe, salvo, creo que algún proveedor que o teña feito, a inmensa maioría, prácticamente a totalidade, non recurriron a esa fórmula. Por lo tanto, e a pesar, insisto, de que o alcalde sería o primeiro que non lle gustaría ter cada ano un recoñecemento extrajudicial, a nosa responsabilidade, a nosa como goberno, é que o Concello siga movéndose, que Bueu siga avanzando, que Bueu siga crecendo. Eso pasa, primeiro, por garantizar, por blindar, en este caso tamén, toda a capacidade que temos, a través dos nosos orzamentos, de seguir financiando esas políticas sociais que se foron desplegando ao longo de todos estes anos. E, por lo tanto, a nosa intención é seguir nesta mesma dinámica, esforzarnos para intentar reducir e controlar mellor esa situación. Creemos que unha parte importante tamén pasa por buscar a normalidade no funcionamento tamén dos servizos municipais, que teñen que ver con que todos os departamentos poidan contar co persoal necesario e suficiente e non ter que recurrir, en este caso tamén, ás poucas persoas que hai en determinados servizos e que teñan que facer horas extras que vostedes tanto cuestionan permanentemente, persoas, en este caso, que están garantindo que a falta de habilitados por xubilacións ou por outras razóns ou causas poidan, en este caso, tamén garantizar que eses postos claves fundamentais para que poidan os asuntos tamén sair, para que poidamos estar a día de hoxe aquí tamén levando a cabo a aprobación desta proposta, ten que haber persoas que coa súa sinatura, en este caso, fagan posible a súa tramitación. E se queremos que o Concello siga funcionando, se queremos ter cobertura tamén a través da Policía Local de servizos tan importantes como o da Policía Local ou no Departamento Económico ou nas diferentes brigadas de servizos e demais, e temos menos persoal do que deberíamos, e se temos menos persoal non é porque o Goberno municipal queira ou porque non fagamos o que temos que facer, senón que hai unha serie de situacións que veñen derivadas, en este caso, do marco legal no que estamos, pois, obviamente, e con isto quero rematar a intervención e agradecer unha vez máis pois a todo o persoal municipal que fan posible que o Concello en situacións tan difíciles como é a que estamos, sobre todo por non contar cos medios suficientes en canto aos recursos humanos en determinados servizos e departamentos, pois podamos, en este caso, a día de hoxe, 2025, traer a pleno nun momento que é comezo de ano, que nos vai a permitir con total seguridade cambiar as dinámicas de anos anteriores. Ese é o noso compromiso e procuraremos, como digo, que daqui para adiante as situacións en canto a tramitación e a prazos todavía vayan, digamos, mellor que foron en anos anteriores. Procedemos a, sin entrar a debatir, se é por... Dicen que pechaba eu, o alcalde...
eu preguntei se alguén dixen que o alcalde pensaba. Sí, pero eu ofrecín a réplica antes, se quere. Eu acabei de falar e falo vostedes, o concelleiro de Facenda non quere ir asumir o seu turno para defender. Ten réplica, pero en todo caso, díxenlle que pensaba, se vostede ten réplica, o alcalde terá contrarréplica. Ten a palabra se quere, ten a palabra. Vamos, é que esta parece que se molestan ahora, nin dereito a réplica imos ter. Vostede, alcalde, pode falar as veces que queira, pero creo que non é forma de decir, bueno, e falo eu e cerro eu. Vostede cerre cando corresponda cerrar. Eu creo que un turno de réplica creo que se dá na maioría dos casos e na maioría dos asuntos que se traen a este pleno. Outra cousa é que nós non queiramos intervir. Vostede está falando aí dunha serie de cuestións que a mí tamén me gustaría puntualizar. Pero creo que lle dixen antes, non hai ningún inconveniente que teña un turno de réplica. Eu creo que ofrecín anteriormente. Vostede non dixo que... Pero non ofreceu nada. Vostede dixo que interviu. Cando eu rematei de falar, dixo, vou a falar e remato. Pero, bueno, iso será porque o concelleiro de Facenda non quere intervir e o alcalde remate, pero eu creo que temos dereito a réplica. É dicir, é que non sei a que ven este querer recortar, que me está interrumpindo. Primeiro me dá réplica. Non, estou interrumpindo porque vostede está dicindo cando considera o alcalde que hai que pechar o turno, en este caso, do debate. E estou dicindo que ten turno de réplica, que non ten inconveniente. Se quere facer uso dele, faga. Se non quere facer, pois desista. Pois por iso mesmo. Faga uso dele. Se non me deixa falar... Vamos a ver, a capacidade que teñen para desviar a atención, bueno, pois creo que está fora de toda dúbida. Primeiro empezou o concelleiro e agora vostede. Ahora resulta que non se aproban os orzamentos porque aínda o goberno do Estado non aprobou os orzamentos estatais hai 2 anos e entón, como fan o resto dos concellos que aproban puntualmente e anualmente os orzamentos? Que son? Tontos, parvos, que non sei, é dicir, que parece que... Perdón, por unha cuestión de orden, por unha cuestión de orden. Si quere ter un turno de réplica, lle corresponde. Pero non poña na boca de ningún membro do goberno que interviu, o concelleiro ou o alcalde, algo que non dixemos. Non dixemos ni o concelleiro ni o alcalde que non traemos os orzamentos altos porque non queremos. Eu creo que non está dito. Sí. No. Está dicindo que no, eso non está expresado. Eso non está expresado así. Non está expresado así. Bueno, non está expresado. Non está expresado así. Por lo tanto, vostede non cambia as palabras. No, non estou cambiando nada. Pero non cambia as palabras, por favor. Non estou cambiando nada. Vostede sabe perfectamente. Non cambia as palabras. Continúe. É que non sei como fan entón o resto dos concellos, que sí que cumplen. E vostedes non cumplen, non traen os orzamentos. Primeiro era que preferían traer os orzamentos a final de ano, porque así xa sabían, o sea, máis que unha previsión dun orzamento, era unha liquidación. Despois, o ano pasado, xa digo, foi o propio concelleiro o que dixo na prensa, porque está aí recollido, que iba a traer no mes de febreiro, que xa estaba todo listo. E estuvo todo o ano xogando a hora sí, hora no, e para o final non traelos. Simplemente iso, estou dicindo solamente iso. E vostede resulta Disculpa un segundo, os turnos de réplica, porque senón vai a reabrir o debate, porque está entrando en argumentos que non teñen que ver cos que se utilizaron no primeiro turno. As cuestións que vostede fixo No, porque está utilizando cuestións que teñen que ver con debates de plenos anteriores. Por lo tanto, limítese en este caso a facer unha réplica sobre a base do debate que está tendo lugar hoxe. Bueno, pois fale vostede todo o tempo, se quere. E dice, antes se facían reclamacións tal, e agora a reclamación que nas fai? O persoal municipal, que recurre continuamente ao xulgado para que se recoñezan os seus dereitos. Iso lo di. E despois como decir, a visión apocalíptica. Apocalíptica é isto. Isto sí que é apocalíptico. Mire, se quere falar do persoal e da reclamación, pero falamos de reclamación. Sabe por que son esas reclamacións? Polas convocatorias de subvencións que vostedes, donde gobernan Diputación ou Xunta, abren esas convocatorias para os concellos. Entonces, unha de dúas, ou se limita, en este caso, a utilizar os argumentos do que foi a primeira quenda, o primeiro turno, ou se non vamos a continuar con este debate. Vostede fala na intervención primeira, fala na réplica, volverá ahora a cerrar. Vostede fala sempre. Eu non podo facer uso do meu turno de réplica. É que me sorprende, alcalde. Me sorprende que cheguen a este punto de estar interrumpíndome continuamente. Cando pedín educadamente o meu dereito a poder intervir nun turno de réplica que sempre tive e que se me está interrumpindo continuamente. Porque a vostede non lle gusta o que lle estou dicindo. Eu non teño unha visión apocalíptica. Está aquí, escrito, xa lle dicen antes, está aquí, que vostede... É como decir, vostede lea solamente unha parte do informe, non me vou a poñer aquí a ler todo. E o tema que decía das subvencións, vostede tamén está faltando a verdade, porque non di iso.
Di, nos temas culturais e asociacións e tal, que se están dando, que da forma que se están dando as subvencións e as axudas, non é a correcta. Hai que facelo como hai que facelo. O sea que vostede non terxiverse tamén as cousas, nin diga o que lle interesa. Porque se queremos cuestionar o informe, eu estou disposta. Teño tempo, pedín a mañá libre. A pesar de que teño un traballo, pedín a mañá libre. Non teño problema por ir cuestionando páxina a páxina. Entende? O sea, que vostede que estou cuestionando e que di no informe o que lle interesa. E vostede o mesmo. Porque se vostede fai uso e fai caso ao que di aquí, creo que o seu discurso sería outro. Entón, ven aquí, por cantas veces queira vostede entrar no tema. Eu non renego do meu pasado, nin do que fixen. Pero tamén lle digo que a situación económica que había naquele momento non a xenerei eu. Vostede, e xa lle dixen unha vez, formaba parte dos gobernos anteriores e estuvo un ano antes de entrar eu. Estaba tamén. Que fixen eu en 3 anos acumular todas as facturas nun queixón? Non. As facturas estaban xa acumuladas e guardadas nos queixóns. Eu guardaría algunha, non digo que non, pero había bastantes xa acumuladas. Entón, que vostede se olvide, entendes, de que xa tivo tamén funcións de goberno, non se rían nin fagan gestos así, entende, porque parece que aquí, cando fala un, e cando non lles gusta tal, entón, hai que falar, hai que rir, tal. Pois non, estamos aquí, creo que nós, cando vostedes falan, estamos nunha actitude de respeto. E creo que vostedes, creo que deberían facer era o mesmo. Cada vez que se di algo que non vostedes que se lles chirrían no oído, enseguida se revolven na silla. Pois é o que toca estar aquí. Entendes? Eu non teño, e digo outra vez, non teño ningún problema, e asumo a miña parte de responsabilidade no tempo que me tocou. Pero que tamén pretenda olvidarse de anos atrás e que todo isto sea unha panacea e que todo é unha maravilla, pois non, porque este recoñecemento extrajudicial que se trae hoxe aquí non é resultado dunha boa xestión. Non é resultado dunha boa xestión. É o resultado de que as cousas non se fan como hai que facelas. Ni sequera regularmente, porque lee e está aquí, e polo que se ve, dá igual que se escriban as cousas. Por iso lle decía antes, vostedes son políticos, son técnicos, saben de todo. Entón, bueno, pois ao final é mellor que os técnicos que vayan para casa aforran os cartos, siguen gastando máis co que amorticen, entende? Porque é de verdade, e que vir a escoitar aquí que o problema é o goberno estatal, o goberno, e que o PP non apoia os orzamentos. Entón o PP ten a culpa sempre, goberne ou non goberne. Pero vamos a ver, a señor Sánchez quen o investiu presidente? O Bloque creo que algún voto que lle dou. Me parece que sí. Pois sexan vostedes valientes, exixentes, e pidan, entendes? E reclamen que se apoyen. E fala do tasazo de Sogama. Nós trouxemos aquí unha moción pedindo, vostede sabe perfectamente a que se debe esa subida, que non queira dicir, porque ten un socio de goberno que é do Partido Socialista, entendo tamén, e que se teñan, bueno, pois que un pouco, templar gaitas. Pero vostede sabe perfectamente por que se produce, porque hai que aplicar unha lei, un decreto que aprobaron o goberno, que decía o señor Sánchez, non, é que nos obligou a Europa, cando resulta que non é certo. Non é certo que obligou a Europa. Entón, agora a culpa tamén é do PP porque non aproba. É dicir, o PP entón vai ter a culpa sempre, goberne ou non goberne, estea na oposición ou estea... É que é exactamente igual. Entón, pretender vir aquí a facer política estatal, política autonómica, menos a política municipal, e asumir e recoñecer, porque moitas veces hai que recoñecer, pois mire, sí, nos queremos dar tal, e, bueno, pois moitas veces... Pois é verdad, o recoñecemento tamén é bo facelo, e asumir tamén. Aquí non, aquí é escapar de puntillas, polo menos o concelleiro de Facenda fixo unha primeira intervención así de tal, pero xa non quiso tampouco mollarse máis. Pois asuma, vostede é o concelleiro de Facenda e o responsable de que os orzamentos non se truxeran o ano pasado e este ano, a ver o que fai. A ver o que fai. Por lo tanto, vamos, creo que é un pouco vir aquí a querer xogar, xa digo, a técnicos, a políticos de gran escala, a nivel, bueno, de todo, menos falar da política municipal. Entón, bueno, pola regla de 3 súa de que, bueno, que temos que asumir, cada vez hai máis demandas, cada vez tal, bueno, pois entón, cando veñan aquí os veciños a pedir, non se lle diga, non, é que non hai partida, é que non temos o presuposto o orzamento aprobado, é que non pode ser, hai que esperar o ano que ven, como se fixo con o concurso de ideas da Banda do Río, que se estuvo 2 anos ou 3 anos, así, primeiro era porque non había partida, despois había que esperar o orzamento, é dicir, a ver, non, porque... Bueno, pues se puede lo que se puede, lo que ustedes quieran, que se pueda. É que esa é a conclusión. E fala de visión apocalíptica. É dicir, creo que si todos e cada un dos concelleiros lee este informe como deberían lelo, pois creo que deberían asumir, ou cando menos recoñecer,
que, bueno, que o mellor, ou decir, bueno, pois mira, a partir de agora vamos por lo menos a propoñer, a nosa intención vai a ser facer as cousas de outro modo, como tamén aquí se di. Pero, bueno, non queren seguir nesa línea, pois sigan. Pero vamos, nada máis. Para rematar, porque pesarei o debate, por suposto, e se acabreu aí outros frentes no debate, pois obviamente me vou a referir a eles. Cando vostede fala da política de persoal, a que fai referencia tamén pois, a señora interventora no seu informe, tamén ten que explicar cales son as razóns ou as raíces en este caso. Vostede sabe que as administracións públicas e os concellos non podemos recurrir á contratación de persoal temporal. O sabe. Sin embargo, sistemáticamente, donde vostedes gobernan, siguen, en este caso, tamén convocando subvencións para que os concellos podamos recurrir a subvencións para a contratación de persoal temporal. Xunta de Galicia, Deputación e demais. E siguen poñendo enormes problemas en este caso para que as prazas, porque a taxa de reposición de efectivos, como sabe, durante moitos anos era cero. As prazas que iban quedando nas plantillas vacantes non se podían cubrir, e vostede o sabe. Entón, salvo que queira, neste caso tamén, que non se presten os servizos, que pode ser unha opción, se vostede critica que o persoal que se contrata con cargo a determinadas subvencións acaban finalmente en demandas porque é un desastre as nosas políticas, neste caso de persoal, e acaban todas con demandas no xulgado do social, está no seu dereito, os xulgados determinan o que determinan e fallan o que fallan. Pero é fundamentalmente para cubrir, en este caso, con persoal mínimo determinados servizos e seguir prestándoos, porque obviamente vostedes critican, e veñen criticando durante todos estes anos, as sabiendas do problema do déficit de persoas, en este caso, nos diferentes servicios municipais de todo tipo, non solamente das brigadas, senón tamén dos servizos que hai aquí na propia Casa Consistorial. E o saben, pero a señora interventora, secretaria, informan o que desde a legalidade teñen que informar. Lles gustará máis ou menos, estarán máis ou menos de acordo, pero coa legalidade. Pero a legalidade nos di que os concellos non podemos recurrir a esa contratación temporal, que hai enormes dificultades, e siguen, en este caso, convocando todo tipo de axudas e de subvencións. Desistan. Vostede que pretende, en todo caso, cando critica, por exemplo, esa factura que hai de FCC de recoñecemento extrajudicial. Se non temos persoal suficiente no servizo que non contratemos a unha empresa, aínda que sexa tendo que pagarlle mediante un recoñecemento extrajudicial eses traballos. Se non temos persoal suficiente para poder garantizar o servizo, non só durante a xornada laboral semanal de luns a venres, senón tamén os fins de semana, os festivos, víspera de festivos. Vostede que pretende que unha policía local conformada por 12 asentes e 2 oficiais, na teoría, que neste caso temos 8 como moito, e ao longo do ano 2024, 8 como moito asentes, que podemos ir aí á oficina de emprego e contratar asentes así directamente, e que a señora interventora vai informar favorablemente, e con eso solucionamos o problema. 8 asentes que este día son 7 e serán 6 dentro dos días. Que facemos entonces? Pechamos o servizo? Algún concello dos que gobernan vostedes se o fixo, están pechando nos turnos. Quere que fagamos eso? O que garanticemos o funcionamento dos servizos? Eso é o que vostede tamén que responder. Non só que o concello gasta demasiado, paga demasiadas horas extras, senón que faría vostede. Recurriría, neste caso, a algunha alternativa que teñan, que non nos imaginamos, pero mellor terían algunha alternativa, non digo que non, pero expliquen algún día, verbalícenla. O está facendo moi mal, pero eso que está facendo moi mal, nós o faríamos moi ben desta forma, pero díganlo en algunha ocasión, porque non o din. Que faríamos agora para pechar o ano, cando o Concello ten a praza vacante desde fai varios anos da Tesourería Municipal, como sabe, que hai unha persoa que teria que ter tomado posesión xa no mes de decembro e todavía non tomou posesión por cuestións de carácter persoal, cando a Xunta Tesourería que viña actuando de tesoureiro durante os últimos anos se xubila no mes de outubro, se non me equivoco, que temos que facer con ese posto, con esa praza? Amortizámolo, sabe que non é posible. Pois supoño que alguén terá que realizar esas funcións. E se realiza esas funcións, pois o mellor ten que cobrar as diferencias porque lle corresponde. Non podemos obrigar a unha persoa que realice funcións que non son do seu traballo. E se realiza funcións que non son do seu traballo, habrá que pagarlle. Salvo que queira que a fagan gratis. Pode ser.
O mellor teñen vostedes outra alternativa, que tamén é posible, pero non a din solamente o que están dicindo, que se gasta moito, que é un desastre a política de persoal, que se pagan horas extras por todos lados. Non, diga para que son esas horas extras. É o reto que diga que algunha das horas extras ou das productividades, en este caso do Concello, que teñen nomes e apelidos, e teñen un informe, en este caso tamén, que justifica a realización deses traballos, desas tarefas de carácter extraordinario ou mediante horas extras, diga cales son as que non se corresponden cos traballos feitos tamén por parte do persoal. O outro escenario, que lle digo, que esas persoas non fagan esas funcións. Estaríamos onde? No caos. E por sentido de responsabilidade, obviamente o Concello ten que tomar decisións. E cando as situacións son excepcionais, como as que estou relatando, con menos persoal en determinados servizos, pois hai que recurrir, en este caso tamén, a solucións que, aínda que non sesa, as que máis nos gustarían, son as que permiten que o Concello siga, en este caso, tamén funcionando, que poidamos seguir prestando o servizo á cidadanía. E non caprichosamente, como insinúan en ocasións tamén, que o reparto desas productividades ou desas gratificacións están todas perfectamente justificadas e acreditadas. E senón, reto a que diga cales son as que considera que non se corresponde, en este caso, que a realidade de cada unha desas productividades ou gratificacións ou horas extras. Non? Por lo tanto, o traballo que se está facendo, insisto unha vez máis, desde o Departamento Económico é impecable no marco no que estamos, convencido, ademais, de que, sobre todo, e a partir deste ano, tendo en conta tamén eses cambios recentes no organigrama do Concello, van a permitir unha evolución positiva, unha evolución mellor para os próximos meses e os próximos anos. Dixémonos en momento que os orzamentos sempre era unha utopía poder aprobalos neses prazos que vostede di. A nós tamén nos gustaría, sempre o dixemos. O que dixemos tamén é que, según o criterio que sempre nos trasladaban desde intervención, era que, desde o punto de vista, en este caso tamén, de elaborar e de tramitar uns orzamentos o máis rigurosos coa realidade posible, que o ideal, obviamente, é aprobalos casi a finais, pero iso é algo elemental. Se aprobas os orzamentos cando prácticamente sabes a situación económica do Concello ao longo de todo o ano, é moito máis sinxelo. Pero a nós eso nos provoca, en este caso, un problema de funcionamento moi importante, como veu pasando estes anos. Creo que en reiteradas ocasións manifestamos o noso desexo de poder, en este caso, comezar a tramitación dos orzamentos o máis rápido posible. O que nunca dixemos é que estábamos contentos que traelos a finales de ano. Eso nunca se dixo aquí. Nunca se dixo. E, por lo tanto, este ano, tan pronto sexa posible, e a partir da proposta que xa se comentou que estaba sobre a mesa desde o pasado ano, que se intentou que se tramitase na primeira parte do exercicio, vamos a decir, nos primeiros 6 meses do ano 2024, e non foi posible por diferentes razóns. Obviamente, a situación, a partir dese momento, sobre todo desde cara a final de ano, e tendo en conta as dificultades que habería de tramitación e os prazos, como ben sabe, porque así o justificamos tamén no seu momento, se trae unha proposta de modificación orzamentaria con ese suplemento de créditos tamén para poder dotar de crédito as partidas que iban a financiar as subvencións nominativas das entidades culturais e deportivas. Non? Esa foi a razón porque se trouxo a finais de ano. En todo caso, o noso desexo, o digo unha vez máis, é que os orzamentos do ano 2025 poidan vir a pleno o máis rápido posible. Este ano, creo que é importante que a estas alturas do ano, primeiro mes, podamos aprobar esta proposta de recoñecemento extrajudicial. Xa descarga dun traballo importante o Departamento porque se realizou de forma intensiva ao longo deste mes de xaneiro. Podemos entrar xa en outros asuntos que teñen que ver coa Facenda Municipal, que ten que ver, en este caso, coa liquidación presupostaria. Esperemos tamén que este ano volvamos a cumprir o prazo de presentación. O ano pasado, creo que xo manifestei aquí, se aprobou no mes de xuño, hai que aprobarla en marzo, salvo que este equivocado nos prazos, non? Está aquí a señora interventora, que me corrixa se estou equivocado. O ano pasado tivo lugar prácticamente 3 meses despois do que debería terse aprobado, e sempre éramos capaces de aprobarlo nese prazo. En
Estou seguro que este ano volveremos a recuperar a normalidade na aprobación da liquidación orzamentaria. Aí veremos tamén cal é esa situación financiera do Concello. É posible que os datos sexan positivos, que sexan favorables. Os descoñezo todavía, creo que non estaban pechados, pero sí que teño o convencemento de que van a ser positivos. Que este problema, que é un problema estrutural, ten que ver en este caso tamén con esa discrepancia entre o orzamento de ingresos e gastos, de non poder orzamentar os ingresos na súa totalidade como nos gustaría, pero en todo caso algo que, cando menos, se equilibra unha vez que podemos levar a cabo este recoñecemento extrajudicial. Terá que ver, e será moi importante conocer ese resultado final, por canto ese remanente de habelo, pois nos permitirá en este caso tamén recuperar certa normalidade tamén e a través da súa incorporación nos posibles orzamentos deste ano e con iso facer que o do ano 2025, actualizando tamén o orzamento de ingresos na medida do posible, insisto que poidamos ir mellorando esta situación, fundamentalmente todo o que ven coa tramitación do gasto, que é certo que a nós mesmos non nos gustaría, como digo, polo menos nesta cuantía traelo a un recoñecemento extrajudicial. Pasamos á votación da proposta de aprobación deste recoñecemento extrajudicial. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase a proposta de recoñecemento extrajudicial. Creo que había punto de actividade de control. Non procedería, pero bueno, actividade de control. Non hai asuntos de aquí. E rogos e preguntas. É unha sesión extraordinaria. Bueno, moitas grazas e bos días.